A toda agora, toda a veciñanza de Cambados, así como de outras vilas da contorna, teñen que desplazarse ata a comisaría da Policía Nacional de Vilagarcía ou Pontevedra para facer trámites relacionados co DNI ou o pasaporte. Pero axiña a veciñanza de Cambados poderá obter ou renovar esta documentación sen saír da vila. Todo grazas a un servizo móvil que ofrece a policía naqueles lugares onde non hai comisaría. Trátase dunha iniciativa da Policía Nacional, dunha unidade móvil dun vehículo que dispone na comisaría de Pontevedra para tramitar documentación e expedila no momento, que é a gran ventaxa que ten, non é que recollen documentación e despois teñas que ir a buscar o DNI a unha comisaría, sino que en 15 minutos o cidadán, con cita previa ou incluso sin ela, é dicir, están abertos en función de se hai ocos ou non, poder atender e expedir nese mesmo momento o documento de identidade, ben sexa pasaporte ou ben sexa DNI. O Concello contará con este servizo logo dunha reunión entre o alcalde e representantes da Policía Nacional. Contactamos coa comisaría de Pontevedra, onde nos atenderon francamente moi ben e se desplazaron ata aquí para expoñernos o proxecto e xa no mesmo momento lle confirmamos que sí, que estamos encantados de poñelo en marcha aquí, porque creemos que vai ofrecer un servicio moi importante á cidadanía. Samuel Lago destaca a comodidade que supón para a veciñanza non terse que desplazar para facer estes trámites. Especialmente tendo en conta os déficits que temos de transporte público na comarca, para ir de Cambados a Vilagarcía ou a Pontevedra, a verdade é que as combinacións de transporte público son malas e para as persoas maiores tamén o vai facilitar moito, non? Ademais de que vai reducir as listas de espera, porque todos comprobamos, especialmente en determinadas épocas do ano, que conseguir unha cita para renovar o DNI na comisaría de Vilagarcía pode levar meses. O servizo ofrecerase de forma periódica en función da demanda, de xeito mensual ou quincenal. As primeiras citas xa se poden tramitar a través do Servizo de Padrón de Habitantes do Concello.